Benvidos a esta presentación da 38 edición da Festa do Queixo, que se celebrará en Arzúa os días 1, 2 e 3 de marzo. A festa, como ven sendo habitual, acollerá durante estes 3 días artesáns, profesionais vinculados a distintos sectores, actividades formativas, culturais, musicais e de lecer. Contaremos coa presenza de 32 queixerías con denominación de orixe protexida, 40 queixerías en denominación, das cais 11 son postos tradicionais con PLT e 29 postos de tradicionais sen PLT. Asimismo, contaremos, como xa tamén ven sendo habitual, aínda que ahora mismo aquí non teño a relación, pero con queixerías de outros lugares. Este ano fíxose un esforzo especial para que máis colectivos, máis empresas e institucións estivesen presentes na festa. Así como novidades importantes, estarán presentes algúns concellos da Mancomunidade do Camiño francés. Contamos coa presenza de algún concello tamén de arredor, non só da Mancomunidade. Vai a estar Boimorto, vai a estar Melide, seguramente Porto Marín. Este ano tamén fíxose un esforzo importante para que organismos e empresas locais estiveran o que é dentro da organización da festa, tanto colaborando económicamente como no desenvolvemento de distintas actividades e obradoiros. Contamos tamén coa colaboración do Centro Educativo de EFA Piñeiral, das Escolas de Formación de Familiares Agrarias, para o desenvolvemento dos obradoiros de cociñas. Agradecer despois tamén a colaboración xa non de organismos, senón de persoas individuais, como pode ser Moncho Lemos, crítico musical e de cine. Quero agradecer tamén a DEO de Arzúa Ulloa polas catas de queixo que xa se realizaron o ano pasado. Este ano volvense a realizar en todos os centros educativos. Abrimos tamén espazo a unha iniciativa que é facer un grupo de colaboradores, sobre todo de adolescentes, para deste xeito tamén intentar implicalos máis nas actividades culturais do Concello. En canto ás actividades deste ano, seguimos un pouco na liña de que sexan actividades formativas e ao mesmo tempo que divirtan, sobre todo os nenos que participen nelas, que se divirtan facenos. Temos un obradoiro que se chama Reutiliza e Transforma. Contamos tamén coa colaboración do Centro de Divulgación do Queixo e Mel, outro ano máis. Despois temos un obradoiro que para min orixinal que vai a realizar o grupo Daico Percusión Group. Algo teño que destacar desta edición, pois é xusto un pouco o esforzo por conxugar tanto concellos de arredor ou con outros que non son de arredor, pero cos que temos unha relación máis que nada por razón do camiño francés, e de empresas locais, pero tamén quero destacar o que é a programación musical este ano. A pesar de todo isto, conseguimos aforrar cartos esta edición, sobre todo un pouco a que a xente de Arzúa, pouquiño a pouco, vai entrando máis no que na colaboración e na organización da festa, co cal penso que é moi importante este paso e que é un pouco a liña a seguir.